penso que as dúas superioridades, as dúas situacións especiais que se deron no partido, que son o 4-3 ou 5-4, Azcar defendeu moi ben. Penso que máis que non o fixera ben Guadalajara, é que Azcar, tanto no 3-4 como no 4-5, estivemos moi ben, sabíamos perfectamente o que teníamos que facer e melloramos con respecto a outros partidos, non? É verdade que outro día a disciplina defensiva foi moi boa, o modelo que utilizamos digamos que se levou, se interpretou moi ben, na primeira parte excelente, pero na segunda sufrimos un pouco neses primeiros minutos de inicio da segunda parte, en donde esos dois goles nos desorientaron un pouquiño, pero o equipo supo refacerse, supo volver a sufrir. Como estamos no plantel que temos, coas baixas, penso que o equipo está nunha liña de sobresaínte, pero corrimos un risco que é a participación bastante acusada de algúns xogadores de minutos importantes. Sí, eu sempre digo que este equipo ten que madurar, non? Que é un equipo, un plantel xoven, entonces, nos está costando dentro dos partidos manter esa liña de concentración os 40 minutos. Entón, outro día, co 3-0, a primeira parte fixemos un fútbol sala moi bon en todos os aspectos, a nivel defensivo, a nivel ofensivo, a balón parado, non podemos baixar ou ter esos minutos que na división de honra te pode costar moi caro, non? Entón, neso estamos a traballar, se pode, como adestrador, intento buscar xustificacións, se pode ser que o cansancio, pode ser tamén a madurez do equipo, que ten que ir sempre a máis, pero que somos conscientes de que hai que mellorar. Fernandinho é sorprendente, non? Porque se xa sorprende dentro da cancha, cando está fora con problemas tamén é impresionante, non? Un pouco lle daban os médicos, os servicios médicos estimaban un mes, el vai estar, agora mesmo é a terceira semana. Onte fixo unha sesión condicionada a como estaba, non a mesma intensidade que os demais, pero a verdade é que non se lle nota que estivo parado tanto tempo. Esperemos que poida axudar o Venres. Hugo, temos máis dúbidas porque onte empezou a adestrar un pouquiño e tivo molestias, tivo que retirar. Esas molestias son normales e naturais despois dese pequeno problema que tivo. Esperemos que tamén poda axudar, pero é máis dúbida que Fernandinho. É un equipo que ven, como comentaba Óscar, que ven de cosellar 4 derrotas seguidas. Empezou un partido moi igualado, empezou a temporada con un partido moi igualado en Santiago, unha derrota 1-2, pero tremendamente ao final, tremendamente igualado o partido. Despois seguiron 2 victorias na casa contra Pinto e fora contra Benicarló, e a partir de aí non cosechou a victoria. Equipos como Pozo, como Carnicer ou Zaragoza non foron quen de puntuar, e seguro que vamos ter un equipo con moitísimas gañas de facelo. Pode que con un pouquinho de ansiedade porque está na casa e querrán seguir sumando, e con un rival da nosa competición, da nosa liga, que temos que intentar sacar algo positivo nunha visita que non vai ser nada dada, non? Pero nós estamos nun momento bon en canto a nivel de motivación, de boas sensacións polos resultados, pero tamén sufrindo moitísimo por, como sabedes, a situación do plantel. Sí, a verdade é que estas dúas últimas victorias foron moi reconfortantes para o equipo polo xeito en que se produciron, e a verdade é que nos dá moito ánimo a chegar a Castellón e poder conseguir os 3 puntos, e ademais vamos ter xa, eu penso, a axuda de Fernandinho e a mellor de Hugo que van a ser moi necesarias, non? A verdade é que estamos falando esta semana que é un equipo que vende dunhos resultados non favorables e que van a vir con moitas ganas de conseguir o triunfo no partido, pero nada, sabemos que nós somos un plantel xoven e que vamos a facer as cousas ben e non lles vamos a deixar conseguir eses 3 puntos que eles necesitan, tamén como a nós.